Hoxe imos ver como abrir o software de Notebook 11. Temos tres maneiras diferentes de facelo. A máis doada é facer doble clic sobre o icono que se nos instala no escritorio que xa pon Smart Notebook 11. O seguinte xeito sería buscar o icono de Smart na barra de tarefas, que sería este, facer o clic encima, ábresenos un menú desplegable e para abrir o software de Notebook faríamos clic na primeira opción onde pon Notebook. E a terceira opción, máis longa, e a que eu non aconsello, sería ir ao menú inicio e en todos os programas buscar a carpeta que pon Smart Technologies. Facemos doble clic e unha vez que se nos abra esta carpeta, facemos clic en Smart Notebook 11 e abrirásenos o software de Notebook. Temos que esperar un pouquiño. E apareceríanos a ventana de inicio de Smart Notebook.